Pois, sobre todo, porque ao estar traballando co Plan Bolonia, que ainda que podes ter unha sección das clases, pois a opción de que haxa unha semipresencialidade cun día de tutorías e un campus virtual onde poder formarte a distancia, para min era máis cómoda. Xunto que, claro, a temática da carreira, unha formación humanística, parecíame o que, bueno, era o que máis me apetecía. Fago un pouco como un hobby, non? A carreira a estas edades, e era o que máis, a que máis me apetecía estudar, claro. Bueno, pois pareceme importante poñer en valor, non, os valores dunha parte moi importante do que foi sempre a cultura galega, non, como é o agro e o respeto pola terra, e por unha parte supoño que dende carreiras máis técnicas para mellorar as condicións de traballo e a productividade no agro, e dende carreiras un pouco máis eh, de humanidades, non, para facer, poñer en valor e de verdade dar forza, non, a esa parte importante da nosa cultura e prestixiala.